Ola, que tal? Boas noites, como estades? Estamos aquí un luns máis no reto do Digo Cho Eu e hoxe temos a unha convidada moi especial que é Alba Mancebo. Aí está, hola Alba! Ai! Quedache conxelada. Quedei Fai un anaco cortada. víate xenial e agora mesmo vexote un pouco mal, pero a ver si vai isto a mellor. Nada, Jope, eu todo aquí mal, tamén Alba. por momentos fixo así regulinchi. Pero bueno, Vale. intentámolo. Sí. Bueno, que Vaya. tal? Como estás? Estás contenta de estar aquí? Pois aquí na casiña, esperando Bueno. por ti. Aquí iluminada co teu aro dos TikToks. Ai, sí! Tes que facer un Sí. TikTok, non? Aproveitalo. Escoitarme ben. Poderemos A falar, non sei eu. Ai. Tu escoitasme e vesme ben? É que a ver, hoxe foi unha serie de catastróficas desdichas, porque eu este Twitch Ai, iba a que facelo desde CRTVG, onde ali non habería ningún problema. Pero nada. Sí, eu vexote por momentos. Sí, hola, ai! Alba! Nada, non vai poder ser. Que pasa? Non me escoitas? Eu sí, por momentos, pero non sei vos a min. Tú fala. Vaya por Dios. Tú dalle para diante. Eso, unha serie de catastróficas desdichas. Entón, teño que estar na casiña porque estou en confinamento. Entón, teño que facelo desde aquí, desde a casa, e a conexión pois, non é tan boa como debería ser. Bueno, pero non pasa nada, porque eu fai un anaco víate estupendamente e escoitábate estupendamente, así que esperemos que isto Se sexa... estuver aí en Riba, en San Marcos, contigo... Sí. Ai, a ver. Nada, que quero pensar que isto é... Vou ter que conectarme polo móvil. Que decides? Vale, por veña. A gastar datos. Veña. Veña. Imos alá. A ver... bueno, pois mentres Alba, mentres te conectas, voulle contando un pouquiño a xente que xa saben, si nos sigue a xente, xa sabe de sobra o que é o reto do Digo Chego. Hola, boas noites a todos, que sempre esquezo saudar a todo o mundo. Benvidos ao reto do Digo Chego eu. Nada, pois imos poñer nuns minutiños a proba a Alba Mancebo. E a gracia de todo isto é a ver que tal se dá Alba Mancebo o galego da Real Academia Galega, porque claro, Alba Mancebo é a raíña por excelencia dos trazos dialectais. Entón, a ver que tal sae desta. A verdade é que as preguntas que preparamos son bastante complicadas. A verdade é que sempre nos queimamos moito preparando as preguntas, Logo sentímonos mal, pero bueno, como isto é para estar de risas, pois non pasa nada. A ver, que me están poñendo aí moitos comentarios. Ai, miña pobre, ánimo e bicos, Alba. Sí, confiamos na conexión de internet de Alba. A ver se nos pode unir. Preguntan aquí, quen é Alba? Contanos un pouco, a ver. Como non coñecedes a Alba? Alba Mancebo é unha compañeira nosa da tele, xa leva bastante na tele. Claro, eu falo como se eu levara aquí toda a vida, pero ela era a raíña das palabras antes de serlo eu, co Instagal. E agora, pois, fai pouco estivo presentando os Castros, está tamén presentando eventos gay, bueno, está tamén na parte digital onde eu traballo, así que a verdade é que traballamos bastante xuntas. E fíxome moita ilusión gravar esa promo que rulamos por redes e que estivo aquí antes de comezar o directo, porque, non sei, nunca gravara nada con Alba, entón foi como que guai, que ben o pasamos, estivamos de risas. Así que, pois, nada, a ver se poden ir... Dúas millennials. Galegofalantes. Paleofalantes. Unha de Verín, Outra de Vimianzo. Dúas vilas que empezan por V. Dúas vilas que teñen castelo. Mesmo idioma. Falares diferentes. Ela colleu 4 mazás no brau. Ela colliu 4 masáns no branco. Por separado somos moito. Moito! Pero xuntas podemos armar.
Vale. Creo que xa temos aí a Alba, ahora A sí. Vamos a Hola. intentar. Ao final Vale. tiene que ser co móvil, meu Deus. Pero vese ben. Sí, vedesme ben. Porque antes estabas como pixelada, así que eu creo que agora ben. Mira, mira cuánta luz che dá o aro de luz. Dios ¡Cuánta mío. luz! Tú brillas sola. Nada, estaba dicindo aquí a xente que pasamos moi ben grabando a promo. Ah, sí, estuvamos ali. Uepa. Sí. Ai. Nada, eso de verdad, É que quería A ver. pensalo, para que quedara aí quieto. Espera, vou buscar aquí artefactos que teño. E Pon pouso un dicionario. así. Os dicionarios teños en Vimianso, que agora usamos o móvil. Aí todo. Vale, Agora vale, sí, vale. veña, va. Eu vexo pequeniña, pero bueno. Non pasa nada. Con tal de que logo vexas as preguntas e non tamén chas vou lendo eu, non hai problema. Vale, ben. Pois nada, iso, que lle estaba dicindo a xente que eu pasei moi ben gravando iso, porque a verdade é que nós vémonos todos os días, pero nunca graváramos nada xuntas. Así que No. fixo moita ilusión, e a verdade é que foron unhas risas, Sí, a verdade é que nos puxemos a gravar ali e tiñades que ver. Ademais, vou dicir, Esther, o trípode cando o colocamos, evidentemente, eu son unha nana de lado de Esther Estevez. Entón, tivemos que gravar primeiro por un lado a parte de Esther e despois a miña, porque non tiña sentido que gravamos cada unha súa frase. Sí, Foi a moi verdade é que divertido, sí. a verdade é que sí. Non é que seas a nana, é que eu son bastante, bueno, bastante estadullo, entón, pois bueno. Estadullo, nunca escoitara esa palabra, amiga. Bueno, non sei, eso non sei nin o que é, pero eu digo que son un estadullo, non sei que é un estadullo. Bueno, da igual. Que estive por aí alguén. Sí. Pois nada, se agora xa temos conexión, xa escoitasnos ben e todo iso, non? Sí, escoito vos moi Agora ben. sen problema. Non sei vos a min, porque ao final tuve que Bueno, poñer... escoitasme, que non sei, en plan, estou acostumada. Hai unha mosca aí. Se quere Estou falar alguén acostumada. máis, sin problema. Vale. Mira, un estadullo é cada unha das estacas que se colocan polos lados do carro para suxeitar a carga. Pois Non sei ten onde sentido. saquei o de estadullo, pero eu alguén yo escoitei e agora sempre digo que son un estadullo. Claro, eso de escoitalo na casa ou calquera cousa así. Sí, Esa como supoño. cando eu digo, cando lle digo a xente, cando alguén vai así mal vestido, eu sempre digo que van como a un veldro. E a xente queda así. Sí, o sea, é o que se di na miña zona. Ir como a un veldro. Que é Vale. algo parecido a Valdreu, unha cousa así, non? Un Valdreu, sí. Non teño claro. Pode ser. Pero Pode para nós ser. o veldro é unha persoa que vai mal amañada, que vai así como un pouco porca incluso, sabes? Vale. Bueno, mira, cuántas cousas imos aprender hoxe contigo, Alba, que tamén, mientras te estabas conectando, estaba dicindo que eras a raíña por excelencia das variedades dialectais e demais, entón que a ver que tal se che dá o galego Real Academia Galega. Mira, cara, porque xa tuve pola tarde pensando que me prepararían, porque fixo que máis puxeron difíciles e que vai ser terrible. Sí, son bastante difíciles, a verdad, pero non pasa nada, estudiaches. Bueno, non tuve moito tempo. Nada, tú tranquila, non pasa nada, xa sabes como vai isto. Tú tranquila, estamos aquí para rirnos, e logo xa de paso, se aprendemos algo, pois millor. E non pasa nada si Pensei que dixera se ofendemos, e vai che dixer, se ofendemos a alguén, dixo. Sí, bueno, tú espero que non te me ofendas. No. Despois mañán falamos seriamente todos de cales foron as preguntas que me preparastes, e caneus. Vale, mañá non veño a San Marcos, non? No. Podes ter claro que bueno, pois antes de empezar co reto, tamén estaba comentando eu antes esa promo que gravamos, eu creo que xa é máis que obvio, pero teño que facer esta pregunta. Cal é a túa relación co galego, Alba Mancebo? Eu sempre digo que os meus dous grandes amores son Galicia e o galego. Que Que bonito. No, de verdade, o sea, porque me fan sentir, bueno, moita pachenda e fanme sentir tanto Galicia como galego. Despois o galego, a ver, é un trazo de identidade tan forte na miña personalidade que entón, claro,
é algo que lle tes un cariño inmenso, seguramente a ti che pase o mesmo. E despois pásame que con Galicia, de feito, miña nai, cando imos a mellor de paseo, eu vou no coche, eu vou todo o tempo dixendo, pero mira pa aí que bonito. É que normal, Jesús de veña aquí e flipe, e vamos polo medio, a mellor é monte, e miña nai, pero vamos a ver, se non está haciendo nada. Pero eu, de verdade, que son unha namorada tola, tanto da nosa terra como da nosa lingua, e ademais é algo que me pasa desde sempre, que non é... Porque eu admiro, que os admiro de verdade, todas as persoas que lle van collendo cariño cos anos e que de repente voluntariamente toman o galego como un trazo da súa personalidade. Nunca os paleofalantes estaremos agradecidos da bonda a todos os neofalantes que fan iso por nós e pola nosa cultura, pero por unha persoa que desde pequena, desde que ten un uso de razón, pois que é unha das súas señas de identidade, pois a relación, é que me falta que te explique a ti. Xa. Estou segura de que sintes exactamente o mismo. Estaba che poñendo por aquí nos comentarios de New Rosalía, que me quedou con ese comentario. De New Rosalía. Aí está, de New Rosalía, telo aí na pantalla. Pero sí, completamente de acordo co que estás dicindo. Enténdote perfectamente, sí, non entendo que nin o sepas expresar, porque é iso, vai máis alá do que se pode dicir. É a sorte que temos de poder traballar na nosa lingua, que eu que sempre o digo, Esther, ti eu a mellor futuro en Madrid non tiñamos, Ai, no, eu sempre pensei tamén, porque de feito, bueno, logo parámonos máis a falar se queres sobre a carreira e demais, pero moita xente, cando eu estaba en xornalismo, tiñan a ilusión eso, pois, de marchar fora e tal, eu entendo, eu tamén, pois eso, en Madrid, en Barcelona, hai máis opcións e demais, pero a mí nunca me tirou ir traballar para ali, ou polo menos de momento, eu dicía, bueno, eu vou intentar traballar en Galicia, e en galego se pode ser, e xa maravilloso todo. Pois tuve a gran sorte. Claro, e despois eu creo que ti e eu tuvemos un pouco nese sentido, que fomos un pouco paralela a vida, entre comillas, porque, entre aspas, perdón, polos castelanismos que vai a soltar. Menos un punto no reto. Sí, despois falamos do tema castelanismos, trasos, bueno, todo isto. Vale, mira, pero comiñas tamén, vale, comiñas e aspas. Pero dicen comillas, sin querer. Dixeches comillas, vale. Claro. Vale. Que a ti e a min que nos pasou un pouco de ir descubrindo un pouco as nosas capacidades comunicativas a medida que fomos traballando, non? Entón, unha vez que o vas vendo, que vas vendo que sí que máis ou menos a xente che entende cando falas, por así dicilo, daste conta pensas e dis, é que se tivera que facer noutra lingua non sería capaz de expresarme como me expreso así, porque evidentemente hai outras persoas que sí que son capaces de expresar todo o seu poder comunicativo en calquera lingua que controle. Pero eu creo que que a miña maneira de comunicarme nunca sería a mesma noutro idioma. A ver, eso nunca o sabes, quizás se che dera a situación, igual, home, todo si se entrena, sí que poderías estar, pois eso, noutra canle, falando en castelán e o que sea, pero digamos que de raíz non é o que primeiro se che ocorre, é o primeiro que tal. Eu entendo perfectamente o que queres dicir, porque eu tamén sempre digo que eu fora de aquí non teño futuro tampouco. Non fora de aquí, sino falar que non sea en galego, é o que digo. Claro, home, evidentemente, aí está o gran factor de diferencia, evidentemente. Claro. Bueno, pois moi ben, logo seguimos falando que temos moitas... Que ten unha mosca aquí, Dios! Tes que ir polo fufu ese que temos por aí. Sí, polo flis. Imos correcto, logo seguimos falando de trazos. Vale, medo me dá. Ai, Dios mío! Veña, imos alá. Imos ca primeira pregunta. Ai, que susto. Non ten que ver ca chuvia, treixada, basto, cambón, bategada. Canto tempo teño? O que queiras.
Pero Non ten que antes ver de que coa acabe o chuvia. directo. Treixada. Que va, tú tranquila. Responde tranquila. A ver, bategada, o sea, 100% que chuvia, vamos. Unha chuvia forte pode ser. Eu creo que Basto e Cambón tamén me sona que sí. Treixada, non é de chuvia. A ver, imos resolver. Ai! Que forte. Ai, vou nas fallar todas. No, tranquila. É moi gracioso. Eu tampouco sabía esta, de antes. Sei agora, pero antes non a sabía. É gracioso porque sempre metemos, nalgúna pregunta do reto, sempre metemos algo relacionado co carro. Ou co carro ou co gaita. Fai moita gracia. Pois Son supondo bolos unha parte do galegos. carro. Sí. Pois iso, Treixada, Basto e Bategada, sí que son relacionadas ca chuvia, pero Cambón é unha parte do carro. Digo eu. Digo eu. É que ben che queda, ti, digo eu. Digo eu. Non, que Esther non fai así, iso é só co apuntamento lusófono. Todas as Eso, persoas, por favor. todas as Gracias, persoas que imitan a Esther facendo digo eu, mal. Mal. Todo mundo Alguén, mal. gracias, alguén que sabe desta vida. Claro. Gracias. Este xesto só pro apuntamento. Exacto, é que unha auténtica Sí, fan. Flis é galego, que estou vendo aí o comentario. Flis é galego. Sí. Ou Si o di pupú. Alba, sí. Bueno, pois eu quero aproveitar que estás aquí, pois lóxicamente pa falar moito sobre o tema iso de trazos dialectais, porque creo que non vai vir ningún invitado ningún luns que eso, que é que tedes todo en Vimianzo. Tedelo todo. Ai, fliparías, alucinarías. Sí. A verdade é que sí, somos un consello moi rico en trazos dialectais. Porque non é só que teñamos a EAD e o SESEO, que é como, a ver, unha que hai máis sitios que teñen as dúas cousas. E outra que, obviamente, se tuviéramos só eso, non sería tan doado saber que somos de Vimianzo en sí, pero é que despois nos juntamos todo, porque é que temos o de dicir moito en vez de moito, que xa o pusamos na promo tamén. Sí. Dicimos tar en vez de estar. Bueno, geadas, SEO, por suposto. Despois, bueno, vouche contar unha das cousas que facemos na miña zona que a xente máis lle choca cando estou tendo unha conversa con eles, que é que non diferenciamos entre o plural e o singular da segunda persona, o sea, sí, da segunda persona. Entón, eu vou dicir fostes tanto ti como a vos. É dicir, eu digo, fostes onte ali? E Esther pensa, eu e máis que máis. Sabes? Xa. E iso facémolo non só en Vimianzo, senón tamén en Muxía, en Camariñas, en Sas. Que máis? É que agora xa estou acostumbrada a todo eso que dices, pero supoño que ao principio, cando falei contigo por primeira vez, supoño que fliparía, que xa non me acordo. No, sí. De feito, cando presento así programas e así, doume de conta de que falo cos convidados e tratos como se foran varias persoas, que en plan, de repente estou no vendo e digo, ai, no, fixen outra vez que non. E de onde, non sei se a xente que nos está vendo non saberá dicir de que zonas é o de tar en vez de estar. Porque eu non o digo sempre, pero a veces sáleme. Pero claro, igual é que xa se me pegou de ti e de Outras xente persoas. que... Claro. Non sei se a xente do chat pode dicir, pois aquí tamén o dicimos, ou o que sexa. Sí, pois animo a preguntar, porque creo que ademais hai zonas como bastante dispersas de Galicia, porque, por exemplo, en Vimianzo dicimos tar, pero en Camariñas xa din estar, en Muxía tamén. Din aquí na costa claramente, pero eu non son de costa, entón claro, ou se me pegou de alguén de costa, ou... Eu creo que na zona dos Ancares que tamén se usa, que tamén din tar e que tamén din moito. Soa a min, vamos, polas persoas que coñecín da zona. Sí, Costa, poñen outra vez. Todo o mundo está dicindo Costa, pois nada, é que se me pegaría de alguén que é de Costa, lo. Mira, área de Bergantiños, iso sí que pode ser. Pero despois, xa che digo, nós somos unha comarca
de 3 concellos, e en Vimianzo dixemos estar, en Camariñas xa din estar, e en Sas depende de onde pilles, porque eu son mitad de Sas, mitad de Vimianzo, Esther, por se non o Ai, sabías. sí? Ah, no, Sí, eu sí, sí, sabía. sí, sí. E sempre E, con Vimianzo na boca. home, porque me tratarei en Vimianzo, va. Entón, a ver que din por aí. Eu é que coñeces entre moitos sitios diferentes que o din, algunhas da Mariña ou Vilalba. Claro, terra chata Ei, entón. Pois non o pois non sei, a sei. verdade hai que buscar os míticos mapas do Ilga para saber se teñen unha Sí, distinción con iso. é que Bueno, é moi despois, complicado. Di. sabes o que dixemos nós tamén? Que tamén A dá ver, lugar a confusión. a ver. Para nós son irmán tanto home como muller. Non diferenciamos entre irmá e irmán. Meu irmán, miña irmán. Sí. Son desas cousas que me dei de conta ao mellor ao chegar a Santiago, sabes? E de repente estás na facultade, estás falando e a xente quedache. Pero tes, Ostras. sabes? Sí, sí, sí. E agora mismo non sei que máis dizer. Ah, por exemplo, diximos, bueno, hai xente Tens que que o facer define unha como... lista de todo. Sí, é que debería. E a verdade é que pensei pola tarde, pero agora xa me puse nerviosa contigo. E xa non... Pero non te poñas nerviosa. Despois hai un trazo que hai xente que chama queada, pero que en realidad foi unha... Bueno, que a min contaron os lingüistas que originariamente a geada, cando se pasía a geada, no final das palabras, que se convertía en C. Nós dixemos domingo, dixemos sancre, dixemos manquera. Sí, Pois eso nunca cho oín. Ou non sí, me... o de O sea, domingo sí, Lincua. pois, Cando falo da lingua, da lingua, digo con C. En cambio, cando falo de lingua galega, como xa é algo que se foi introducindo na formación, digo lingua. Que son esas cousas que che quedan aí tamén bueno, igual que a xente maior pois fai diferenciación entre conceptos que aprenderon a posteriori e os do mundo do árbol, por exemplo, nos que se criaron de pequenos, sabes? Que algúns poñenlle seseojeada e despois os conceptos que aprenden de maiores ou pola televisión ou estudando non lle poñen seseojeada porque o aprenden así, claro, sen ela. Entón, xa. bueno, sí. E Que a o min mi pásame con irmán... lingua. Vaya. Non me poden conectar ata agora, podes comezar de novo directo desde o principio, pois se empezamos de novo, igual empezamos mal, imos seguir, Claro. non vamos tentar a sorte, porque Alba tuvo aí un problema. Houve problemas técnicos, entón vou Sí, deixar así, non imos sí, volver vou deixar empezar, non? así. Logo, se o quere ver alguén, queda aí subido. Pois eu, con relación a isto que estábamos falando, estaba pensando de tarde, a ver se, supoño que a ti, bueno, non o sei, a min pasoume que cando viño para Santiago para estudar, eu xa levo aquí moitos anos, pois en todos estes anos que fun collendo cousas, é o que che dicía, que xa non sei se o de tar, estou aquí, se me pegou, ou é que xa o tiña eu, ou non sei. Non sei se a ti che pasou de chegar aquí e de repente ou coller outros trazos por estar con xente de outras zonas ou incluso ir deixando os teus. Algúns, non digo todos porque xa te escoito falar, pero... Eu creo que é algo que adora pasar, creo que é algo que lle pasa a moitísima xente, o de chegar a Santiago de repente cando bueno, a Santiago, ao sitio onde vai a estudar, Sí. é que de repente ao empezar a falar con outras persoas porque empezas un pouco ou a influenciarte ou a empezar a corrixirte un pouco a túa fala por influencia, evidentemente, ou porque incluso desgraciadamente hai xente que se avergonza que deixa de usar. Eu creo que a min que non me pasou. Aínda que teño que dicir que se me escuitas falar con miña nai, por exemplo, que teño un galego un distinto, por exemplo, aspiro moitísimo máis as frases, e a xente que me ve desde fora e que non está acostumada a escutarme falar así, de repente fai, ostras, pero con túa nai falas máis cerrado, como dirían. Pero solo ca túa mai ou cas túas amigas de Vimianzo tamén, o sea, solo che pasa con Sobre ela? todo na casa, En pero casa. creo que é algo típico dos acentos. Porque, por exemplo, tamén teño unha amiga venezolana que cando fala coa súa familia, madre mía, sale o acento venezolano, pero a todo meter. E a min pasaba un pouco con eso, que falando con miña nai, de repente fago como as frases moito máis unidas, porque aspiramos moitísimo en Vimianzo. Entón, con moitas máis cousas aspiradas no medio,
pero eu creo que non perdín. O que sí que intento facer é que xa falamos nalgúna ocasión, é o de intentar limpar un pouco a lingua de castelanismos e iso provoca que, bueno, que obviamente a fala non sexa a mesma que aprendín en Vimianzo, evidentemente. Claro, A pesar claro. de que eu intento manter os trazos. Xa, Pero é que despois xa... eu creo que influencia así de fora. Tamén é verdad que unha das miñas amigas da carreira que galego falante era de Muxía. Entón aí xa facíamos barreira. Equipo. Sí. Iso que dis de intentar limpar de castelanismos e demais, eu quero deixar claro que co directo de hoxe, porque seguramente a xente que te está escoitando agora, como xa me pasou a min nos anteriores directos, o que queremos, non digo cho eu, é, claro, defendemos o galego da Real Academia Galega, aquí hai un galego normativo que temos que seguir en certas ocasións, pero que eu falo, como me estades escoitando falar nos directos, que é algo diferente ao que falo nos vídeos do Digo eu, porque eu non, estou falando do estándar, entón non podo ir eu ca miña variedade de verín, ala, veña, festa. E no teu caso Efectivamente. tamén, estamos escoitándote nunha forma de falar que a xente que te vexa só por a tele igual está Flipando. alucinando un pouco. Sí, Así que, bueno, eso, un pouco reivindicar hoxe que as dúas formas de falar poden convivir porque nós usámolo equitativamente. Hai situacións nas que, por lo que sexa, podemos relaxarnos e falar pois eso, cos nosos trazos e demais, e hai situacións que nos requiren pois, estar máis atentas e estar co galego normativo, pero non quere dicir efectivamente. que un mate o outro nin nada, porque eu falo os dous, así que... Pero, bueno, Claro, sí que é verdade que o tema de limpar os castelanismos sí que trastoca aí un pouco a cabeza. Co tema home, de logo claro. manter trazos, porque, claro, levas toda a vida dicindo unha palabra e agora daste conta de que non a podes dicir, ela vai. É un pouco como ter dúas personalidades, de alguna maneira. Porque ao final se pro teu traballo tens que utilizar o galego normativo, que evidentemente eu creo que tamén é necesario porque, imagina, para un informativo ti estás falando coas variedades a tope, unha persoa a min de Vimianzo atendería ao que eu digo, pero a mellor unha persoa de Verín atendería máis a como estou dicindo que ao que estou dicindo, cando en realidade o que ten que atender é ao que estou A contando, porque se mensaxe, trata claro, deso, de informar, claro, de comunicar. claro. Entón, cando te encontraste como coa Esther da televisión e a Esther de Verín, non? Sí, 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 totalmente, A sí, sí, Esther sí, do sí. Digo cho eu e a Esther de Verín. A min Sí. pásame o mesmo e ás veces, pois, obviamente, eu despois na miña vida diaria, vai a onde vaia, de feito, con motivos de discriminación incluso, que ainda non hai moito, que me pasou algo moi feo precisamente por falar cunha persoa cos meus trazos Vale, dialectais. logo contasmo, imos, Claro. porque senón abrimos aquí Abrimos o unha melón. logo contasmo porque xa tiña eu algo preparado para preguntarche en relación a iso, así que logo falamos sobre Vale, iso. vale. Vale, Pero vale. sí que a mensaxe que queremos transmitir hoxe é iso, que Alba e Esther teñen o galego, intentan falar o mellor galego normativo cando toca, pero tamén temos o noso galego e tan orgullosas que estamos. Súper garbosas estamos deles. Senón que nos escoiten polos corredores de Teu Vega. Ai, sí, sí. Vale, pois seguimos co reto do Digo eu e logo seguimos aí ca charla Ai, que ai, estou moi ai, ai, contenta ai. eu de estar falando estas cousas hoxe, E eu de estar contigo. Que me mete Ai, susto isto. que foi eso? Nah, é aí un sonidito A para ver, cambiar de pregunta, para que te poñas nerviosa. Cal destas palabras non aparece no dicionario da Real Academia Galega? Xonqui, xute, xampú, show. sodes malísimos. No. Show refírese a show de espectáculo. Sí. Xonqui, xute, xampú, show.
É que show pareceríame... O sea, non quero falar eu aquí mal da Real Academia Galega, pero show... Deus me libre, Podes despois de falar tal se cousa. queres. Exprésate libremente. É que me soan menos raras o resto. Vale, Non. pois marcamos a que queiras. Ti que dirías, Esther? Eu non podo dicir. Ti xa sabes a resposta, non? Claro. Que mal. E sabíala antes de que che contara? Intuína. Quero dicir, non dixen esta é a verdade absoluta, sabes? A verdade absoluta. Dixen, eu creo que é isto. A ver, non aparece show. Vale, pois resolvemos. Mira, menos mal, Pero tranquila. No, digo porque me parecería que aparecera show. Vale, pensei que estaba nerviosa por fallar. Pareceríame mi madriña. Xa, a Show verdade que é que sí. axute, cuidado, Pero tamén é verdade que as outras cas emoticonas. Xa. A verdade é que as outras tres, eu agora, como é o que dicías ti, que me van soando, que non me parecen tan raras, pero a primeira vez que as vin, alucinei tamén, A min a que menos rara me parece creo que é xute. Xute soame ben. Sí, pero show nada. Si queremos escribir show, escribímolo Ten como... que ser o anglicismo. Claro, en cursiva ou entre comiñas. Show debería estar... para a Eurovisión 2022. Sí. Vale. Faremos esa petición, Anjo. Sí. Vale, pois nada. Seguimos con cousiñas que vou dicir entrevista, pero máis que Parolando. entrevista é eso, parolar, porque inda que queremos Reflexionar en quero voz que alta. exacto, quero que a xente te coñeza máis, pero tamén quero pues, falar destas cousas que estamos falando, que creo que son moi necesarias. Así que nada, antes acabas no tema, eu tamén xo quería sacar, sobre certos comentarios que ás veces temos que escoitar, e sei que tú os escoitaches máis dunha vez, que si isto é de brutos, que si estás forzando o galego, que por que falas así, a ver, cóntame. Que opinas? Que sucede con iso? Con iso creo que medramos toda a xente. É que, inda por riba, teño que dicir unha cousa, que hai trazos que están máis estigmatizados que outros. Iso é así. E precisamente os que temos na Costa da Morte, os que teñen no Barbanza, os Seseo e a Geada, son dos máis estigmatizados que hai. E iso que houve mareas vivas. Se non chega a haber mareas vivas, como sería o conto? Porque éramos pequenas cando houve mareas vivas, pero inda así o que queda. Entón, ao final, medras un pouco escuitando, pois que... Bueno, eu é que escuitei un pouco de todo. Desde comentarios dicindo que se notaba que eu non falaba galego habitualmente, ata dicir que forzo constantemente o acento, ata, bueno, despois a mítica frase que escuitei toda a vida, que pode sonar un pouco, así dicilo, pode sonar un pouco asobrada, pero realmente creo que é a que máis veces escuitei, que é con lo mona que eres, la cagas al abrir la boca. O sea, esa frase, ainda non hai tanto que a oín outra vez, vamos. Despois, todas as situacións nas que te encontras, nas que de repente estás nunha contorna que ao mellor é un pouco máis seria, entre aspas, ti vas falar. Por que teño que cambiar o meu xeito de falar con xente? É que eu non o entendo, sabe? Entón, de repente encontras como que a xente pois reacciona extraño ou incluso quer prescindir de ti en certos traballos porque falas así, porque están preparando algo de high standing e non lles vale que a rapaza teña esa geada. Entón, é máis común que do que parece, a xente pensa que se superou de alguna maneira, pero non é así. Non se superou. A xente sigue chamando a atención, é moi bonito cando vives nunha pequena burbusa na que
realmente a todo o mundo lle gusta o teu acento e valora a túa fonética e todas esas cousas, pero de repente saes desa burbuxa e encontraste con que hai moitísima xente que che xulga por este acento porque é de paletos e porque é de persoas brutas e porque unha señorita non debería hablar así. Eu creo que realmente nos pasa máis a nós, aos que temos ese vejeada, que, por exemplo, a vos que decides eiti ou que decides, bueno, calquera outro trazo, porque realmente Sí. nunca vin a ninguén falar mal do rotacismo e o rotafirmo ata se lle nota as persoas castelán falantes das zonas con rotafirmo. A moita honra, sabes? Pero... No, pero tes razón, porque eu de todo o que estás dicindo, o sea, eu xa sabía que algunha cousa destas tiñas escoitado xa ao largo da túa vida, pero a verdade é que eu recibir algún comentario así, o de estar forzando o galego, tú non falas galego habitualmente, que, hola, que ainda me poñen, se vou aos últimos vídeos de TikTok, hai algún comentario así, e eu, en plan, pero a xente está moi perdida na vida, de verdad. É que ademais a min resultame tan ofensivo, verdade? Sí, porque é como, pero que dis? Que dis? Realmente eso, que me digan iso ou algunha vez o de falar bruto, pero non tan non tuve ese bullying que tuveches tú, sabes? O sea, que estou de acordo con que dependendo da zona e dos trazos que teñas, é como que se acusa máis ou se sinala máis ou sorprenden máis certos trazos, non? Non entendo por qué. Si, a cuestión é que o bonito de todo é que falemos diferente dentro de falar unha mesma lingua. É que estemos tomando un café e diga, ai, pero tú dis moito, mira que claro, cousa. é que é un sinal, para min é un sinal de que a lingua está viva. Claro, Quero dicir, se unha lingua que de repente está absolutamente homoxeneizada, eu non sei ata que punto está viva esa lingua, non? Claro, e a min daríame moita pena, obviamente, que se perderan os meus trazos, pero cualquera outro, sabes? Eu non me podo imaginar que todos faláramos igual, en calquera ámbito, en calquera situación, sabes? É que xa non é... E xa non é só en galego, se queremos movelo a calquera outro país, de feito, en Francia na orixe había bastantes máis linguas que as que hai agora. Ao final, míronse de alguna maneira ata que case non hai nada, e eu, que tuve en Erasmus en Francia, sí que notaba certas diferenzas escoitando falar aos meus compañeiros de clase, pero nada que ver coas diferencias que encontrarías na miña clase de Santiago da USC, sabes? Claro, xa. E a min iso eu sinto moitísimo, pero pareceme que é unha moi triste, que se perde moitísima riqueza, e despois que non significa que a lingua tea morta, pero quero dicir que sendo unha lingua con poucos falantes, entre aspas, como o galego, que se manteñan trazos dialectais, eu creo que é un sinal de que temos pa anos, de que estamos vivos, de que imos dar guerra aínda unha temporada máis. Sí, exacto. Sí, completamente. Sí. Pero claro, despois hai... Tamén eu supoño que é un pouco ese medo ao diferente, non? Que de repente ti estás afeito a escuitar pois sempre o mellor un galego máis normativo e de repente cando saes desa burbuxa flipas e dis, isto non é galego, esta rapaza non fala galego porque eu escuitei falar galego moito na miña vida e ninguén falaba así. Xa, moitas veces é por descoñecemento e non simplemente por querer facer daño ou demais, simplemente é porque non se coñece todo sobre o galego. Pero, bueno, non nos imos quedar co negativo porque supoño que tamén algunha cousa boa escoitarías, non? Espero, por favor. Evidentemente, sí. Sobre todo, cando cheguei a CRTVG, todo hai que dicilo. Porque todo o mundo valoraba moitísimo, e valora, evidentemente, pero ao primeiro era máis evidente, non? A miña fala. Te daban, pero tes moitísimos trazos, era como sempre unha cousa positiva. E toda a xente que tamén vas coñecendo na facultade e todo eso, non? Que é un proceso moi bonito de repente estar falando cas túas amigas e dicir, e ti como dis isto?
E sai aí unha conversación eterna, Sí. eu acordareime sempre cando tuve na residencia universitaria que a palabra toupa, éramos 12 na mesa e había sete maneiras distintas de chamar. Ti Aí como te naceu o chamas? Instagal. Sí, nesas conversas da residencia, sí. Ti como Toupa, lle pois chamas? non teño... Creo que non teño outra palabra. Igual ahora se me dices 4, igual che digo, pois esta sí que uso, pero toupa, toupa, non sei. Que Tiopa, palabras en máis? vimianzo. Tiopa? Tiopa. Mi madriña. En boi morto, topia, por exemplo. Ah, É moi divertido. Paréceme buah. que temos unha lingua moi divertida. Pois sí, sí, sí. Xa sabemos o que fai Alba nos seus momentos libres. Anotar palabras, seguir facendo unha lista. Buscar no dicionario. Que guai. Pois logo falamos do Instagram, que tamén quería eu falar diso. Imos que a Mira. seguinte pregunta. A miña aboiña chámalle toupeira, poñía un. Aquí a miña moza di teipa. É que ves? Teipa? É unha Mi palabra madriña. apaixonante, de verdade. Que guai. Vale, a ver se siguen saindo por aí máis palabras. Imos mentres co reto do digo cho eu. Ai, Non é sinónimo de caspa, faísca, farra, feira, parra eso que botamos tanto de menos. foula. Así que xa o tes claro. Faísca sei que sí, foula soame que tamén, porque ademais creo que hai palabras que significan caspa que tamén significan charamusca, se non me engaño. E tamén algunhas que comparten coa florpa de neve, non? Tú di, logo miramos. Non é farra. Vale, resolvemos. Aí está! Pero farra non existe en galego. Supoñía que non, Hai un Instagal de troula. Ah, vale. Flipas. Pois ben. eso, efectivamente, non é farra, farra non sería correcto, temos que dicir troula. O que estabas dicindo de faísca, que me estabas comentando? De sinónimo, a parte do lume tamén como da neve, dicías? Charamusca e folerpa, creo que teñen que son algunhas, Foula, Sí. eu creo que tamén é sinónimo de folerpa, se non me engano. Sí, E creo que sí. faísca de charamusca, iso fixo. Faísca e fora, creo que sí. Feila, non estou segura. Feila é que arrisquei aí, pero feila tampouco tiña claro que significaba. Farza ere. Non, que va, está ben, está ben. Está ben, vale. Pois nada, logo seguimos. Levamos moi poucas preguntas. Mi madiña, que son 10, A ver 3. se lle damos... Pois dalle caña. Temoslle que dar caña, vale. É que eu teño moita lingua, Non, eu tamén, xutámonos aquí dúas boas. Pois, quería eu falar do Instagal, un pouco tamén relacionado co que viñamos de falar antes, do tema de como se enfronta a Alba de Vimianzo de falar cos seus trazos que a Alba de CRTVG que ten que falar pois, o máis normativo posible. E iso, antes de chegar ao Instagram, como é para ti presentar, facer o cambio de chip e presentar un programa calquera dos que fixeras? Como é o cambio de chip? A verdade é que agora sáeme bastante fácil, creo. A ti saeche fácil? Sí. Eu se digo, imos falar normativo, sáeme, pero é o que un pouco dicía antes de que tamén agora mesmo, claro, eu teño que evitar castelanismos neste directo, pero podo falar con trazos dialectais porque estamos nunha conversa así de risas e demais. Entón, claro, se me poño co chip normativo, tamén vou empezar a dicir ti, a dicir catro, todas esas cousas que, sabes? Entón,
claro, para presentar non pasa nada, porque presento o máis normativo posible e xa está, pero tamén é como, pero quero manter un pouquiño os trazos, pero quero evitar castelanismos, entón pasa un pouco así. Que che pasou? Que armaches? Que nos perdeu outra vez. Alba, que pasou? Non te escoito. Que armaches? Que eu estou te vendo, pero non te escoito. Alba. Hola. Ahora escoítote. Sí. Hola. Sí. Oídesme? Sí. Sí. Eu a vos non. Eu a ti non. Que pasa? Socorro! A ver. Hola. Que pasou? A ver, desconéctate un segundinho. Espera. No, claro, non me estás escoitando. Vale, nada, que se desconecta aí un segundiño e a ver si... A ver se lle quedaron sin batería os cascos. Tú verás que vai ser eso. A ver. Bueno, a ver si... Aquí está a noite dos problemas. Hoxe estaba moi contenta. Mira que a xente que leva vido ao canal de Twitch da TVG, eu super contenta con toda a xente que leva pasado por aquí. Pero hoxe con Alba estaba especialmente contenta, porque digo, vai salir un directo super chulo. Está salindo un directo super chulo, pero con problemas técnicos, así que a ver se solucionamos, porque levamos 3 preguntas. Estábamos aí de cháchara, dándolle aí ao conto, e claro, non avanzamos. Así que, a ver, témola aquí, Alba, que se desconectou e vai volver a entrar, a ver... Hola, Alba, escoitasnos? Estou con todo de non acabar. Creo que estou suando da presión. Tranquila, non pasa nada. Eu teño toda a noite, o que pasa é que igual a xente mañá ten que madrugar para ir traballar, pero a mí non me importa estar ata tarde, No, que va, non te preocupes, tranquila. Pero que problema tuveches? Eu dixen a ver se che quedaran sin batería os auriculares. No, sonoume unha alarma, porque me teño que poñer alarmas para todo, porque son un desastre. Eres unha bella, como a mí, eu tamén. Entón, soume unha alarma para algo que xa nin me deu tempo a mirar, e cando lle dei para arriba, víache xesticulando, pero non che escuitaba, porque creo que se me desconectaron os cascos ao soar a alarma. Bueno, fatal. Vale, bueno, non pasa nada, xa está. Non pasou nada. Que non pasa nada, pero perdón que... Pobre tú, que estabas aí desesperada. Sí. Imos con outra pregunta do reto, así avanzamos un poquinho, logo retomamos o que estábamos comentando. Imos lá. Un destes verbos está mal conxugado. Roxen, polen, groñen, volen. Pero vasme dicir os infinitivos ou non? Groñen é de gruñir, pero... Ou de que? Sí. E polen de que? Polen de pulir, groñen de gruñir, volen de bulir. Creo. Agora xa me farto dubidar. É que viste, non che pasa que vendos así que che custa? Sí, que é raro, sí. Sí. Está así, Alba. No, estou conxugando, joda. Ai. Que difícil, non? Sí, a verdade é que sí, Eu enténdote, porque agora como sei, xa me parece fácil, pero non é fácil. O reto digo eu non é fácil. Hai xente que dice, pois, a ver cando me levades a min, pero non é fácil. Eu creo que está mal conxugado, groñen. Vale. Miramos. Aí está! Ben. Bueno, de momento levas 3 de 4. Sí, ben. Moi ben. Está remontando, pero dunha maneira. Cuidado, Calva Mancebo,
Pois sí, efectivamente, o verbo gruñir é o único que deses 4 que non ten... Ves, ahora digo 4, porque estou pensando en Estás pensando en normativo. normativo. 4. Sí. Cuánta cousa, ¡Cuánta cuánta. cousa! Pois eso, que é o único que non ten alternancia, o resto sí. Así que, eso, en vez de groñen, gruñen. Moi ben, seguimos Conste falando. que gruñir, seguro que hai outras palabras máis xeitosas en galego, verdad? Sinónimas. Sí. Chocopunto para Alba. Hai roñar, Claro. en vez de gruñir, Ou, roñar. Que ou máis hai? bufar, ou así, non? Bufar. Bufan os gatos ou que? Non sei. Non sei. Non sei. Pero seguro que os hai máis así, máis... Sí. Mira, estáme chivando visaxes. Non vexo. Gorlar. Ese nunca oíra. Orlar. Rosmar. Rosmar, Rosmar sí. Home, Rosmar sí, claro. Rosmar sí. Rosmón. Pois sí. Pois nada, que estábamos comentando? Eso, o o tema de Cando sou a presentar... miña alarma. Sí. Que non che soen máis, apágallas. Sí, espero que a apagara. Ahora mirarei, por se acaso. Bueno, tranquila, se non volves te desconectar e volves entrar e non pasa nada, tranquila. A ver, veña, naturalidade ante todo. Vou mirar se a desconectei. Vale. Mentres, vou volvendo ao tema que estábamos Creo falando que antes. sí. Vale, perfecto. Creo que sí. Pois do que estábamos falando antes, que era eso de cambiar un pouco o chip ao ter que presentar en galego, que tú dicías que xa non che custa tanto, porque ao final, home, todo é práctica, non? Pero iso, que a min o que me pasaba era que cando cambio logo vou perdendo tamén... É todo normativo, todo Real Academia Galega. Bueno, todo non, porque é imposible, pero... Todo non, xa me porque entendes. ao final temos moitos castelanismos que nos gusta quitar, non? Sí. De alguna maneira. Por moito que intentemos corrixirnos, é un pouco complicado. Pero a min o chip cámbiame super rápido nese sentido. De feito, ás veces hasta é un pouco que asusta un pouco, porque ao mellor xa cambias e o rexistro non é tan serio como para que cambies de todo, non? Como che pasa a ti agora, por exemplo. Sí. Que non fai falta tampouco que o cambies, pero sen querer xa estás metida no papel e ao final pois falas Sí, é que ao final unha eu mistura, non o vexo... Sí, ao final eu non o vexo tanto como seriedade. Bueno, podo asocialo a seriedade por eso, porque en normativo falo en certas situacións. Pero, ves, situacións e non situacións. Non sei, estou en normativa top agora. Pero sí, é como xa non é asociado á seriedade, senón é pensar a niso unha cámara encendida ou a ver xente diante ou Sí, de repente... sí. O ámbito no que estamos nós acostumadas a falar máis en normativo, digamos. Claro. Vale, pois imos falar do Instagal, antes de falar de ti como presentadora e princesa de la TVG. Bueno, unha reina. A raíña da TVG. A ver, entón o Instagram naceu nesas conversas da residencia universitaria, ou que? Sí, supoño. A ver, a mí sempre me chamou moito a atención todo isto. Entón, eu creo que a idea de total, creo que foi unha vez cando había un destes programas do verán, de que había unha festa da castaña, unha cousa así. Bueno, do verán non, do outono, evidentemente, porque a castaña non é do verán. Sí, claro. Non vou dicir aquí burradas, evidentemente. E xusto unha reporteira, que eu non me lembro quen era ahora mismo, diría o seu nome, pero de verdade que non me lembro, fixeran a reportaxe, estivera falando ali cunha señora e chamábanlle de xeitos distintos a castaña, a quitarlle a pela castaña e o asado da castaña. Entón, aí a miña cabeza xa empezou a darlle voltas e eu quería buscar algo que fora moi de interactuar ca xente,
como sempre teño na cabeza os trazos, con darlle visibilidade aos trazos da xente. Entón, saiu así. Fixen a proposta, busquei a Paulino Novo, que era o lingüista que me axudaba, porque obviamente os coñecementos, pues poquitos, evidentemente. Para estas cousas van nos falta lingüistas, gracias telos, gracias ter tan boa vontade, é verdad que sí. E así fui. Así empezamos En que ano nacera o Instagal? No 2018, creo. Sí, porque eu entrei na tele no 2017 e no 2018 nací o Instagal. E tuvo, pois eso, 2 aninhos e medio, unha cousa así. Vale. Moi Imos ben. ver, mentres seguimos falando disto, imos ver un que buscamos por aí, que debeu ser un dos últimos, creo eu, que falabas de guapo. Ai. Imos ver cantas formas hai de dicir guapo en galego. Bueno, vemos E unha daqui. Hola, guapos, guapas, guapísimos, guapísimas. Benvidos ao Instagal, que, como supoñeredes, a análise desta semana é da palabra guapo. Ademais de chegarnos termos galegos fermosísimos, chegáronnos unha chea de expresións que foi unha verdadeira maravilla. Así que imos alá, comezo a contarvos cousiñas e, como sempre, comezamos polas máis populares. Precisamente o termo que máis veces nos enviastes é unha destas palabras tan fermosas do galego que vos dicía. Feito. Feito que é feito, de ser, estar ben feito, como moitos especificastes. Non ese castelanismo de feito que moitas veces se confunde polas redes sociais. E con ela chegounos unha festa de variedades. Chegounos feitiño, que de feito foi o termo máis popular de verdade, non o de feito. Chegounos ben feito, ben feitiño e unha ben bonita, feituquiño. A segunda máis popular, unha moi nosa tamén, xeitoso. E co diminutivo, así dicindo xeitosiño, chegounos só de usuarios das Rías Baixas. A terceira é a que utilizábamos de exemplo, guapo. E como curiosidade, chegounos a especificación dun usuario que nos di que na súa vila se utiliza o de guapo para falar dunha persoa alta, aínda que en realidade non sexa moi agraciada físicamente. Por suposto, chegounos con geada, guapo, guapísimo, chegounos guapeteiro e chegounos unha gran expresión. Ser guapo como un sol. Tamén tivo estaba rouca, bonito, por suposto, Nótasme. con bonitiño e ben bonito. Estabas mala? Estaba rouca, non? Eu creo que sí, bonito cas pesetas. Bueno, as expresións, a verdade, que estaban genial. Sobre todo a xente nova. A ver, entón, como se facía un Instagal? Porque, espera, a ver se podemos quitar de todo, porque senón voume liar. Vale. É que se non a falar e escoitarte... Sí, terrible. Non dou, non me dá a cabeza. Que cando buscamos un Instagal para poñer hoxe, eu dixen... Ao final, o Instagram, eu digo eu, parécense, porque naceron para as redes, falan sobre o galego, eran vídeos pois, así explicativos e demais, pero eu quero saber como se facía un Instagram, porque realmente, inda que se parezcan, o digo eu, ten unha fonte que é ir aos dicionarios, e xa está, e é así, e a veces comentamos algunha variedade dialectal ou algo do portugués ou demais, pero... é o que é. Pero tú como facías para recoller tantas palabras? O noso era todo a través de Instagram. De Instagram. Claro, entón, facíamos... A verdade é que o proceso era bastante choio ao final, porque nos facíamos a pregunta e sempre poñíamos un exemplo visual para cebar, entre comillas, sabes, para atraer a xente. Sí. E despois, o sea, facíamos a pregunta, despois eu recollía, despois das 24 horas, todas as respostas, facía un documento con sitio, coa palabra, o sitio, apuntaba tamén os nomes de usuarios, porque ás veces tiñalle que preguntar cousas. Pero entón facías aí unha lista infinita de cousas que apuntar. Sí, eu daballe documentos a Paulino, e Paulino facía unha revisión mirando pues, en que zona se correspondían, se tiñan unha orixe etimolóxica concreta, se eran castelanismos, e despois eu facía un escrito cos documentos de Paulino. E iso todo teño guardado, teño documentado todos os termos que chegaron. Mi madriña. E despois facía o vídeo e montaba. Claro. Sí, daba moito traballo.
digamos que a simple vista é o que Por iso é dicía eu. difícil seguir de feito. Xa. Pois, oxalá nalgún momento un Instagram así de vez en cando. Sí. Así, inda que sexa Así. un... Jo, é que estaba moi ben. De feito, bueno, eu xa che dixen algunha vez que para min tú eres unha referencia moi grande na tele. Eu antes de entrar na tele eu vía o Instagram. Quero dicir, eu vía as cousas das redes da tele, eu vía o Instagram e dicía, jo, que guai. Así que, bueno, riña. Que guai. que oxalá volvo ao Instagram, non? Facemos así unha petición para que Alba se anime. Non, se anime, non, que multiplique as horas do día. Vendédeme tempo. Xa, non, é complicado. Pero ahora estás a máis cousas, así que tú veches aí a tope cos castros. Sí. E agora estás a tope cos castelos. Sí! Que vai ser o seguinte? A verdade é que me fai moita ilusión, porque date de conta que eu son de Vimiáns. E facer un programa de castelo... Aí está. Aí estás. Nada, deixámolo aí de fondo para que a xente que se hai alguén que non coñeza os castros, pois para que vexa un pouquiño aí de fondo. Unha serie documental que non levo o mestre Pateo, pero... Pero non imos falar sobre este tema, porque me vou falar sen que me malinterpreten a idea, que non levou na túa categoría é máis que merecido, pero é que pero merece, mi madriña. Eu estaba máis que convencida de que o tiñas que levar tú. De feito, xa che dixen que cando era moito. Bueno, pois non, eu xa che dixen que cando a mí me chamaran para ir entregar, eu dende ese día tiña un obxectivo na vida. Un, que me tocara dar o de mellor comunicador, e dous, que fora para ti, claro. Entón, pois non me pasou nin unha cousa nin outra. Sí, imagina que che tocara dalo a ti e que de repente tuveras que ler outro nome. Porque mira, puñame... Xa, íbaseme ver na cara, pero non, a ver, que Rodrigo ben merecido ten, Moito. Non é que non se vaya a malinterpretar nada, pero eu estaba super ilusionada contigo. Bueno, non puido ser, pero... que me chamastes por teléfono. Sí. É que che teño que contar unha cousa. Sí. Entón, que pasou? Sí, non. É que me fixera moita ilusión, pero fixera ilusión, bueno, porque eu nunca fora aos Mestre Mateo, e obviamente, pois, facíame ilusión, inda que non era o mellor ano para ir en pandemia, pero moi guai igualmente que me invitaran. E claro, eu sabía que tú eras candidata, e dixen, xa está. Eu xa me montei a película nese momento na miña cabeza, dixen, o momento de abrir o sobre Alba Mancebo, empezar eu a chorar, é que me estaba imaginando, Eu estaba vivindo a miña película. Que riquiña. Pero bueno, ainda tes moitos anos por diante para que en algún momento toque. Pode ser cos castelos, non? Somos novas, Esther, somos novas. Sí. Pois cos castelos, oxalá estar nominadas a ir ali outra vez, pero desta vez de festa de verdade, e non como fomos este ano. Xa. Que estuvo moi ben tamén, a ver, pero un plan diferente, pero... Xa. Obviamente, todo o que poidamos falar deste ano, sobre todo, eu sempre digo, porque a min como me veu todo bonito, digo xo, xusto ca pandemia, sempre digo que sí, que está moi ben o que está pasando, pero faltame aí a normalidade e todo iso. Así que sí, eu entendote que estar proposta para un Mestre Mateo na pandemia, home, non é o mellor ano, pero xa, iso é unha sinal, por iso non o levache. O ano que o leve xa non hai pandemia, non hai máscara, xa podes salir de festa. Seguro que é iso, señor. Eu son das que penso así. Un sinal, non unha sinal, perdón, que me equivoquei. Un sinal. É un sinal da vida. Vale, seguimos co reto. Mais, porque senón eu enredo aquí a falar, mi madriña. No, as dúas. Ai, que me asusta a cousa esta.
A A ver. ver, esta vai a pillar tanto Si, esta fixámola a malas, porque son cheísta. Sí, Bien. por eso me reí moito cando saiu esta, dixen... A ver, Son eu mala xente. lembro cando estaba na escola que a mestra de galego dedicáballe, case non dábamos clase de fonética nin destas cousas, porque, a ver, vamos a ver, éramos todos galegofalantes, paleofalantes, tal, e de repente chegábamos ao cheísmo e facía. Ben, pois agora imos dedicar un mes a diferenciar teche. Imos dedicar o curso 2020-2021 Xurocho, era unha pasada. E bueno, non nos queda. Eu non, é que non son capaz. A ver, espera, deixa pensar. A ver, tú toma o tempo que... Que frase é incorrecta? Vale. Sí, frase incorrecta. Queres que chas lea? Porque igual, No, si no. mas escoitas a min... A ver, sí, veña, leas. Adórote, véxote ben, saúdo... saúdote non, saudoute, perdón. Deute pena. Deute pena. Por Deute que? pena tamén. Porque si o pasas a... que teño que pasar. No, pero era por saber si foi por escoitarmo a min. Quero dicir, na escrita parecenche todas... Que todas deberían levarche. Ou non? Deute pena. É a que peor soa. Adórote, adoro. Véxote ben, véxoo ben. Saudoute, saudouno. Deute pena, deulle pena. Pois Deute efectivamente, pena. resolvemos aí. Moi ben! Ainda que seas cheísta, razonáchelo moi ben. Moi ben, Porque moi ben. Eu dixen, hai este que vai non facer esa fallar. trampa. Hai que facer esa trampa sempre. Inda así pusestes máis ou menos fácil, non? Fui a A pillar, ver, pero pa min é podía fácil. ser máis difícil, creo. Home, sí, claro. Cal era máis difícil? No. Estamos a tempo. No, pa min esta en concreto era fácil, pero porque a min xa me soa mal, sabes? É dicir, Claro. eu non fago, se teño dúbidas, sí que fago ese razoamento que fixeches tú. Pero normalmente non lle teño que dar voltas, sóname así e xa sei que é así. Claro, É como a é o que colocación ten. dos pronomes, sabes? Que o Sí, temos moi claro. interiorizado. Que non Pero entendo sabes que... non sabes Sí, por sí, que sí. non sabes por que sabes que está mal ou por que sabes que está ben, pero sábelo. Sí, sí. Pero, bueno, que eu pensei que esta que che iba a custar por eso, porque tú... Esa é outra cousa que non son capaz de corrixir, ves? Pero non o corrixas. O sea, quero No, dicir... pero cando falas en galego normativo, quero bueno, dicir. vale. Fala ben, que logo aquí a xente malinterpreta. Claro. O chiísmo a malo postes, eso levou mal, Pois vamos. eu de foste xa estou afeita a escoitarcho. Xa non me... Non sei, é como... Non penso eso de, pero a quen lle estar falando? Non, eu xa sei que me estar falando a min. O director dos Castros, Vega, sempre me contesta. Eu e cantos máis. Xa, Eu e quen máis. normal. E tú que lle dices? Enfádaste? Bo, sempre. Bo. Buah, déixame en paz. Xa sabes ti ben ao que me refiro. Ai. Pero Di aquí cústame o que mogollón. calamos os cheístas. O que calamos, O pouco que nos queixamos, Imos con outra. Falar Veña, un vai. pouco de ritmo. brío. Imos ca sexta. Hai que lle dar caña a isto, Imos ca sexta. Ai, o sonido. O son, perdón. Ai. A ver. Cal é incorrecta? Sentouse, casouse, baixouse, terminouse. Casouse. Incorrecta. Perdón. Incorrecta. Sí.
Incorrecta, claro. Claro, hai 3 ben e unha mal. Claro, casouse. Porque é casar, non é reflexivo. Non? Efectivamente, aí está. Casar non pode ser pronominal. Pronominal, non reflexivo. Espero que esta a saibas por casamos. Home, entre outras cousas. Espero. Ademais, cando escribes tantos chíos de entretenimento, como se Sí, escriben no noso departamento, casar é unha palabra que se usa moitísimo. Entón, esa queda sempre. Que conste que sentar, a min soame mellor sen o sé tamén. sentou. Pero Sentou, podes dicir que sexa sentou, nominal. sentouse, entendo. Sí, entendo que sí. Baixouse, terminouse. Pero baixouse e terminouse xa é máis habitual, Sí, non? sí, Creo pero eu. sí que é verdade que co tema eso dos que non poden ser pronominais, ao final estás aí ca dúbida, non? De dicir, No, hai moitos nos que se dubida. sí, sí. Por exemplo, namorarse, pode ser Namorar, namorar e namorarse. namorarse, sí, sí. Que eu Namorei ou sempre namoreime. Claro, que eu sempre pensei que era namorar só, pero non, tamén vale namorarse. Entón hai frases nas que sempre queda un pouco mal non poñerlle o pronominal e ao final, pues, agradecese que tean as dúas admitidas. Sí. Estame comentando aquí que valen as dúas, sentar ou sentarse, efectivamente. Moi E a ben. min soame máis Máis que sentar. O sea, sentar, sí. Senta sentar aí. en vez de sentai, sí. Mm, Sí, En vez de séntate pero aí. non estaría mal dicir dicilo pois eso, sentouse ou Co pronominal. sí. Baixouse e terminouse. Bueno, un éxito. Bueno, ben, un éxito. Éxito de convocatoria. Podo aventurarme a dicir que de momento, que ainda queda, pero que de momento é esa que mellor resultado leva. A que máis Pensará atinou? a que sí? De momento, Isto- que che faltanche 3. No, claro, a ver, ainda podo fallalas todas, pero Ainda podes isto fallalas todas, pero de isto momento é- levas casi pleno. isto é fruito de todas as correccións que se nos fan en CRTV. Pa ben, Pero non chas fago evidentemente. eu. Di aí, que quede claro que non son eu a que No, corrixe as cousas aquí, por favor. No. Lingüistas, sobre todo. Aquí, sí, no, bo traballo fan e boa paciencia teñen. Boa Porque paciencia, non sobre seríamos, todo, eu, sobre todo, non sería naide sen os lingüistas, xa cho digo. Onde estaría o digo cho eu? E cantas conversas eu que son un pouco pesada, todo hai que Están dicilo. saudando, Porque... un segundo. Hola dende Portugal. Que, Hola desde Portugal. Están Hola. saudando dende Portugal. Perdona, que se non lle fago caso de vez en cuando a xente van pensar que son eu aquí unha imbécil. Perdón, sigue. Que me estabas dicindo? É que non me gusta acordar a xente, pero... Que eu son moi pesada e que moitas veces que lle vou dar turras aos lingüistas preguntándoles cousas ou por exemplo, cando estaba na Radio Galega, que eu empecé na Radio Galega, no programa tarde, pasaba un montón de tempo con Chuchi, coa lingüista da Radio Galega, falando dun montón de cousas, de feito, sempre lle iba a dar palabras que lle escuitaba a miña nai na casa que sabía que non estaban na Real Academia Galega. Despois, anos despois, descubrín o Estraviz. E aí xa fun encontrando máis cousiñas que vía que na Real Academia non estaban. Descubriche un mundo. Sí, Chuchi sempre mandaba á Real Academia Galega todas esas palabras que eu non atopaba no dicionario. No dicionario. E que eu lle escuitaba a miña nai. Que, de feito, teño sempre unha nota no móvil con palabras que lle escuito a miña nai e que non están no dicionario. É que a mí pareceme maravilloso, pero quen te escoite, sí, é que quen te escoite dirá, sí. Están te imaginando agora mesmo pola radio, cunha libreta así, e a xente, aí ven a pesada do galego cas palabras, a preguntar cousas. Sentarme ali con Chuchi e veña. Sí. Pero porque me divirte e porque me interesa. De feito, é un pouco, incluso vocación frustrada, podería ser, non teño claro. Vocación frustrada, querías estudar algo relacionado ca lingua?
Eu creo que me gustaría, a verdad. Ai, podes estudalo. Nunca é tarde. Sí, E sí. xa tes camiño feito. Co que Si, andas por aí a co que preguntar. aprendemos en CRTVG, eh, pero sí, ti non tes aí unha ocasión tamén así dese tipo? eu, aínda que sempre estou aclarando que, por favor, que non pense a xente que son lingüista, porque ao final é unha presión para min. Porque tú co Instagal non exercías tanto deso, pero a min venme como profesora ou como lingüista, e é como, a ver, parade. Eu non teño os estudos, pero sí que é verdad que teño interese polo que fago. E non paro nunca de sorprenderme. É dicir, gravar o digo eu é estar en eterna sorpresa. Entón é maravilloso. Claro, aprendendo todo o tempo, que é o máis guai, Claro, evidentemente. claro. Entón, non sei se diría vocación frustrada porque non sei se en algún momento dixen si fixera filoloxía ou tal. Eu non sei se algunha vez porque se me pasaron tantas cousas pola cabeza que non sei. Pero sí que é Que verdade tiñas, que que iba a ser se non fora xornalista? a saber, moitas cousas. Eu quixen ser moitas cousas. Moitas. Pero que era o segundo? Vou poñer a cargar o móvil por se acaso se me apaga. Pero Vale. que querías ser se non fora... Que tiñas de segundo na lista? Mítica pregunta. Non che vou dicir porque me dá vergonza porque nunca quixen estudar eso, pero de segundo na lista en plan da selectividade puxo unha cousa aleatoria, porque eu sabía que era o xornalismo ou nada. Eu falo, quero dicir, cando fun á selectividade sabía que quería ser xornalista. Tiña dúbidas, pero era a miña opción, a miña única opción, pero puxen dúas máis, da terceira xa non me acordo, e da segunda non che vou falar porque non ten ningún sentido, é dicir, o sea, non é que me avergonce, pero que non tiña nada que ver, quero dicir, non quería estudar eso, era por poñer algo, era unha materia que me gustaba e puxena, pero non ten nada que ver. Economía. No, que va, non fixen economía. No, historia da arte. É unha tontería, quero dicir, non pero... non é que me avergonce por o que sexa, pero é que me gustou en segundo de bacharelato historia da arte, entón eu vin que había que cubrir, había pa aí como 7 espazos en branco e eu dixen, non vou poñer só o xornalismo, entón puxen xornalismo e de segundo historia da arte, pero non quería estudar eso. Eu dicía, ou a primeira ou nada. Xa sabías que che dera nota, evidentemente. A ver, tiña boa media, pero non sabía que tal me iba a salir. É dicir, podía levar un batacazo, quedar tan pancha e ser agora historiadora da arte, sabes? É tan tranquila. Pero non, eu refírome que no instituto quixen ser moitas cousas, quixen ser hasta psicóloga, así que con eso digo cho todo. Sí. Creo que hai moita xente que estudiou xornalismo e que tamén tiña psicología no... Soame a min, Pero eu non tiña de segunda opción porque había que ir por ciencias, entón cando supen que había que ir por ciencias xa dixen, descartado. Pero da igual, non imos falar de min, Alba, que estamos falando de ti. Contame, tú que querías ser? Eu tiña traducción e interpretación de segunda. Ves, tú eres unha real... O sea, xa tiña en plan linguas aí presentes. Real raíña das linguas, non como a min, que son unha farsa. No, porque aparte que ni siquiera tiña filoloxía galega, que ao final era un pouco que máis me interesaba, non? De alguma maneira, pero tiña traducción e interpretación. E entrei por carambola totalmente en xornalismo. Eu decanteime casi ao final cando xa dixe, bueno, ou te decides ou non far nada, porque tuve moitas dúbidas. E nesa época que xe que pensaba un montón de cousas, e ao final entrei. Eu xa o dixen máis veces, o sea, nalgúna entrevista ou no directo cos colexios xa dixera que entrei en xornalismo e un pouco así, como dices tú, de rebote, e logo, a medida que foron pasando os anos, sempre digo que me fun namorando da carreira. E cando fixen prácticas foi cando dixen aquí quero estar. Estou moi de acordo, sí, estou moi de acordo, eu fui máis ou menos así tamén. Fui collerlle cariño máis ou menos a profesión dunha vez que estás dentro da carreira e dunha vez que te podes traballar tamén. Sí, sobre todo. Sí, en parte a min dame moita envexa a xente que xa desde pequeniño, sabes? Dache envexa? A ver, non me dá envexa porque ao final eu estou super feliz de estudar xornalismo, o sea, de haberme decidido por iso e de estar traballando e de estar disfrutando, quero dicir, cheguei aquí e foi un descubrimento para min e
é moi ben. Pero dame ben. envexa no sentido de, nenos que xa, pois eso, dende pequeniños, sabían que querían eso, e é bonito ver que o conseguiron, sabes? Porque teño Claro, amigas ás que lle conseguir un pouco pasou. un soño, sí, Claro, claro, entón a claro. min dame moita así, ai, que bonita que de pequeniña ten vídeos xa facendo así e Que tal, e bonito que o logo... conseguiu de alguma maneira, Sí, non? sí, sí, Xa, iso é bonito, pero bueno, a mí non me pasou. a min tampouco. Ti mira, que Bueno, casualidade. a vida dá moitas voltas. Sí, sí. Éche todo unha Pero bueno, sorpresa. encantada, unha vocación Sí, adquirida de alguna maneira, vamos. pero iso é bonito porque é máis, mola que pasara iso, porque cuantas máis cousas que aínda non probamos, seguramente se probamos nos vai gustar, sabes, en calquera ámbito, porque hai moitas cousas aínda por aprender. Entón eu vexo así, digo, é que o día de mañá igual me poño eu que sei, a facer X e vexo que me gusta, perdón, non se Pensei di que ibas X, é o poñer X. pensei que ibas poñer un exemplo en plan, me puño a plantar amorodos, de repente encántame. Pois de repente encántame, deixo digo eu, ou traslado digo eu á finca e xa estaría. E falas de amorodos todo o tempo. Sí, de cantas formas hai de dicir amorodos, por exemplo. Cantas Hai hai? unha maneira máis de dicila, A ver, que agora amorodo. é cando buscas na lista do móvil que tes, a ver, ABC, amorodos e aquí. Porque te estuve imaginando así. Un día ensinoche a nota, a folla de notas que teño aí. Sobre todo Vale, expresións hai. vale. Perdón, que dixen finca, non é finca, é leira, perdón. Finca. Perdón. Imos Bueno, correcto. estou aquí agarrando do cable para que non se me quite o móvil, por eso teño que Ahora é curar. cando fai así, bla, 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 bla. E así fui, o sea, antes o dis, tía. Por favor, sacad este momento. Isto é que, por favor, eu non podo volver a un directo de Twitch nunca máis na vida, No, por que de dices ninguén. isto? Porque isto está sendo un desastre. No, está moi ben, eu estou pasando moi ben. Quero que volvas. Bueno, Pero ya con lo lista. Veña, imos correcto. Que a xente Veña. vai marchar pa cama e non nos van ver. Non é un termo válido do ámbito deportivo, volvoretista, kayak, cross, squash. Encantan as túas caras. É que isto é terrible. Non me fagas iso porque penso que se che Tremendo. conxelou outra vez a imaxe e poñome nervioso porque que estás así, estou ben, Esther, tranquila. E esta sabíala. Digo cho mesmo que antes non a sabía de dicir esta é a verdade absoluta porque non o tiña clarísimo, pero intuía e atinei. A ver, evidentemente, Creo. polvoretista soa raro, non? Sí. Veña, Non sei. Dimo tú. cross, kayak, squash. É que os outros tres tampouco me soan tan mal. Polvoretista, veña. Vou arriscar ver. aí. Veña, resolvemos. Que existe. Que forte! Bueno, despois logo admiten, na Real Academia. Se admitiron volvoretista. É que polvoretista. Sí, teño que dicir que cando estábamos mirando esta foi a que máis me... A ver, squash, obviamente, así escrito, dixen, que raro. Pero volvoretista, sabes, volvoretista... Que supoño que é unha persoa que nada volvoreta. Sí, exacto. Vale. Nadador que practica o estilo volvoreta. Claro. Teñen nome en galego. E cross non é cross. Poderán ser das dúas maneiras, supoño. Que se o pos da outra maneira ten que ser supoño que terías que poñer como en cursiva, non? Se falas de cross con dous claro, S. porque Pero vamos, que en galego é anglicismo, cross, é así. Entón, se o temos en galego, para que vamos ir ao inglés? Digo eu.
Digo eu. Digo eu. Pois aí está. Imos con outra. Esther, unha pregunta antes de que sigamos. A ver, Como de, dime. como de farta estás de que a xente che diga pola rúa ou cando te encontras con ela ou nos corredores, digo eu. A ver, non estou farta. Faime moita graza. Vai che gracia. A ver, sí, porque é como callou tanto o Dígocho eu e o proxecto e todo que é como que, a ver, a mí non sempre digo de coña, bueno, de coña, é que é verdad, que hai xente na tele, obviamente aquí traballa moita xente, e hai xente que non sabe como me chamo, pero tamén xente da rúa, quero dicir, hai xente que non ten por que saber como me chamo. E a mí non me parece mal que me chamen Dígocho eu, é como que, bueno, sabes, eu cando digo eu e chámame así, o apuntamento lusófono, non pasa nada. Ou cando dicir, en Dime. plan, Esther Estevez, e que che pregunten, que Esther? E a resposta sempre é, Esther digo eu. Digo eu, sí. Sí. Esther digo eu, está todo xunto, Esther sabes? digo eu, sí. Ou algunha vez de estar na redacción teñen dúbidas os redactores do telexornal e preguntan en alto. E de repente miran para min e dicen, digo eu. Pero é gracioso, non me parece mal. Igual si non teño nome, pero non pasa nada. Sí que teño que dicir que a primeira persoa que máis me empezou a dar a turra con iso foi meu pai. Home, sempre na casa. As semanas, é que as semanas de estar co Digo eu, que ainda naide me decía nada, nin nada, era chegar a casa ca maleta, a ver, Digo eu. Sempre así. Claro, na casa sempre entón na primeiro, casa sí, é onde máis paridas hai, sabes? E logo eso, que na rúa tampouco me pasan tantas cousas, sempre digo que a xente me coñece, pero non tanto, que a ver, vamos, centrémonos, sabes? Iso o é porque proxecto ainda non coñecido, empezamos pero... Iso é porque ainda non empezamos a salir de marcha, Bueno, quero dicir. ai, sí. A ver, eu creo que aí sí que vou ter anécdotas. Sí. Cando se empece a sair. Non me estar a peligro, digo eu, sí. Digo eu. Teño que renovar o DNI, voulles dicir a ver se mo cambian. Sí, que che poñan un AK debaixo. Alba, podes enviar mira! uns outros nenos de Benvibregal? Sí, esos nenos, bueno, vían o Instagram e fixeron unha versión propia do cole e mandaron, chorei como unha magdalena, xurocho, de verdade. Que eu supoño que a ti que che pasaría tamén de cando foches aos coles ou cando falastes con nenos por, non sei, eu cando me mandaron o vídeo eu vin eles imitándome, porque ao final estaban imitándome. Que pasada. E son os nenos de Benvibre. E mándolle moitos bicos. Bicos, por para todos suposto. eses nenos. Que riquiños. Sí que é super bonito. E eu, agora, a ver, que non soe mal. Eu, claro, agora vexo un montón de vídeos de nenos que fan isto e sígueme parecendo precioso, pero non choro todos os días vendo vídeos, sabes? Quero dicir, o que máis me marcou, sempre dicimos, eu e os do Digo eu, o equipo, Carlos e Rocío, sempre dicimos que a experiencia por excelencia, bueno, foi ir ao meu instituto, obviamente, que foi o primeiro sitio que fomos, e logo a un cole de Mos que foi ir a Lúa, volver e chegar cunha cara de pampos de que acaba de pasar, sabes? Eso foi... Porque seguro que foi o primeiro ou os dos primeiros. Sí, foi cando vimos que realmente que lles gustaba o que facíamos, é o que dices tú de imitarte e tal, é como que bonitiños. E claro que me sigue facendo ilusión seguir vendo como cada vez máis coles e máis nenos fan isto. Pero claro, non me emociono como a primeira vez, porque a primeira vez foi un shock, sabes? Claro. A mí cando me mandaron os che dixo, chorei como unha magdalena. Tamén é verdad que non me fai falta nada para chorar a min, a ver. Bueno, pero... Si é bonito hai que recoñecelo, non pasa nada. A ver, seguimos. Cantas quedan? Quedan dúas. Pois se che parece, facémolas seguidas. Si, e xa quitamos de encima isto e logo, antes de despedir, laretamos. Que nervios. Unha delas non a recomenda a Real Academia Galega. Quizás
quizáis, quizabes, tal vez. Ah, no, quedan 3. Tonta. Parva, perdón. Tal vez sei que sí. Que sí que recomendo. Ah, claro, Hai recomenda. 3 que Isto é digamos trampa, que están ben. A ver, están ben as 4 porque se está recollido no dicionario é que está ben. O que pasa é que hai a Real A Academia menos Galega recomendada. sempre di que esta é menos recomendable. Entón, pois... Quizabes. Sí? Estás Sí. segura? Non me fagas así. Quizabes, veña. Sí? Veña, imos ver. Voume arriscar. Quizás. Eran as dúas que dubidaba, evidentemente. Eu que quería poñer fácil. É que quizabes soábame así como se Facéndoche... fora un pouco hiperensebrismo ou algo así, non sei. Soábame mal, non sei. Eu non... Eu digo quizáis ou tal vez. Quizabes nunca digo. Pero Eu nunca sí, utilizo ningunha desas palabras. Eu digo que sempre no. se cadra ou ao mellor ou en serio, Ah, non uso esas palabras para sí. nada. Bueno, claro, eu estou pensando ao escribir. Ao escribir uso esas. Pero falando, eu digo ao mellor. Quizáis. Sí, falando digo ao mellor. Escribindo, quizáis. Pero o mellor e se cadra son as que máis, sen dúbida, vamos. Sí, sí. Eu ao mellor, se cadra non o digo. O se cadra moitísimo. Vemos outra. É que en vez de Sí? 2 quedaban 3, pero vémolas e logo xa seguimos falando un poquinho antes de despedir. Porque Sí. senón... Ai. Ui! No! Deuche tempo a ver. Non a vin, Vale. De verdade. Vale. Non se pronuncia con O aberto e E aberto. E non chas leo porque senón non ten sentido. O sea, a ver, todas teñen o aberto e aberto menos unha. Sí. Que calor teño. Eu tamén, Este aro está endemoniado do calor Sí, que eu bota. teño aquí focos que... Madriña. Madriña. A túa madriña! Veña, concéntrate. E que ainda por riba, se eu penso ademais na túa boca, ti e eu facémonos totalmente ao revés. Non sei se te destes conta algunha vez. Sí. Totalmente De ao feito, revés. no Instagram de Guapo dicías... Como dicías? Dixeches unha palabra que eu digo con a pechada, tú dixéchela aberta, pero sí, imos ao revés. É que eu, por exemplo, abofé, eu o fago pechado, abofé. Chofer, eu creo que hai xente que a di aberta, chofer, obxecto, honesto. Como Abofé. É abofé? No, No, eu iba Dixeste- dicir que o do Instagram era algo así como xeitoso ou algo así, e tú dixeches xeitoso. E eu digo xeitoso. Eu digo, dícelo aberto. E eu digo xeitoso. Xeitoso. Ti dilo Que suave. forte. Sí. No, pero facémolas todas ao revés, en serio. Sí. Veña, bufé. Veña, marcámola. Moi ben! Pois sí. É a única que non ten Recuperando a o racha. a ver. Pero que conste que a min Abofé. dicir estas cústame, Eu digo abofé, pero logo digo obxecto. Bueno, non vou empezar a dicilo porque vou dicir todo mal e cárgome o xogo, porque a cousa é que quede claro que se dice así, entón pois non as vou dicir mal. Como dices A tú mí- esas palabras? A mí saen abertas todas. A ver. Obxecto, chofer, que de feito hai xente que ainda di, supoño que por influencia, chofer, e honesto. Non é... Como é? É Chofer ou chofer. Non sei. Hai xente que di chofer e hai xente que di chofer.
Chofer, é chofer, É chofer? sí. Pois fago as abertas sí ou sí, sea dunha maneira ou doutra. Pero, pois eu pecho, pero claro, como vou ao revés que a ti, pois Por eso. xa... Honesto, dis honesto. Honesto, honesto, Eu digo, a ver, é que honesto. agora hon honesto. No, eso sí que digo honesto. Sí, No, esa dila sí que digo aberta. ben, pero obxecto, eu E creo que tamén a dis aberta. eu Obxecto. non digo obxecto, Sí que a obxecto. fas aberta. Menos aberta que a Estouna min porque forzando, estouna eu forzando abro agora, moitísimo. como tú dis con obxecto, ou que? Varías, Sí, eh? a O sea, ver, non pero lees as tres. obxecto, chofer, honesto. Sí, sí que abres. Pero Pero a min cóstame, porque eu vou ao revés, eu. obxecto, chofer, honesto. Sí, a bufé. Falta unha, non? Falta unha Cantas levo? pregunta. Ten o acento no fer, puxeron. Sí, ti. Unha pregunta só. Levas 9 e das 9 creo que 7 acertadas, pode ser? Logo facemos o reconto. Queda unha. Cal é o premio? A Cal é ver, o que premio? queres? Que queres? Que che Non sei, apetece? non sei. Xa che pedirei algo mañán. Vale, invítote a un café. Vale, a ver, É algo máis pa rillar, que un café solo é moi cutre. un croissant. Un croissant, un café e un croissant. A ver, Mira, leva 6 acertadas e 3 falladas, o cual me extraña, pero, eso me comentan. Entón, dilles aí que fagan as contas que non me quiten puntos, eh? tanto boicoteando. Eu Pois creo a que ver sí. se acertas esta. A Cal é o ver, diminutivo incorrecto? Irmanciña, canciña, ranciña, mazanciña. a ver, Que calor. canciña é de can. Canciña. No, cadeliña. Non. Sí, moi Ranciña de ben. ran, Sí, sí, e xa mazanciña. acertaches. Canciña, claro, está mal, non? Sí. Sí, sí, a ver. Pero esta era en plan trampa. Sí. A ver, Sí, aí está. Sí, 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 cadeliña, sí, de claro. feito eu quedeme moi pillada, porque eu na miña cabeza dixen, eu diría cadeliña, pero non cheguei á conclusión de que canciña non tiña sentido. Eu dixen, igual canciña tamén se pode dicir, pero non relacionei, dixen, como vai ser canciña? Can, Ou igual, cadela, claro, ou igual cadeliña. eu estaba cavilando agora por se igual era outra cousa, sabes? Que non fora Xa, o animal. podería ser, claro, é moi do digocho eu, moi noso Claro, facer esas cousas, verdad? claro, en plan un falso amigo. Despois tamén dubidei un pouco con masansiña, porque claro, na miña zona dice masán, na Ajá, túa non, por exemplo. Entón mazán. dixen, a ver se vai ser como digo eu e por iso me puxeron de trampa. Ai, mira que eres enrevesada, malos somos, pero tanto Pensando non. mal, No, pensando no, mal, no, no, Dios. no. Bueno, acertaches 7 de 10, estaba moi ben. Ok, Bien, notable. sí. É Ben, que aparte, tendo en conta que son preguntas moi complicadas e que moitas eu non as sabía de antes. Que me había que poñer a min a responder isto. Iban ser risas. Caíase o é mito, máis dado digo é cho máis eu. bueno, Jesús, que exagerada. É verdade, tú podes falar así. Xa che digo, co Eu Instagram non tiñas esa presión. e eu fui mitad carambola ahora mesmo, chorra, vamos. Bueno, muller, non. Deime de conta de onde de onde me queríades meter doblada, por eso. Ai, que malos somos, verdad? Mira, está Eu nos creo que dicendo sí, aquí, Ra non leva acento. no, Recordando. Creo que teño un ranciña. digocho eu falando de animais e creo que falaba da ra. Ranciña. Tamén é ran, tamén. Ran. Igual que masán, claro. Ranciña Igual que soname a rancia.
No, E non é ran, ra. ran. En vez de ra, ran, Xa, ou san, ou masán, pero, todas estas, pero, ves? pero san, sí. E irmán tamén, vistes? Irmantiña tamén era Sí, como na claro, miña pero para zona. facer... Claro, pero tú, sin Me- ser co diminutivo, dis irmán, igualmente. Claro. Claro, por eso. Dícese irmanciña, porque non podría ser irmaciña. Irmanciña ou Entón, é irmiña ou irmán. algo así. Claro, claro, claro. Entón por eso se fai así. Por iso, colledes o noso trazo dialectal e metédolo aí para poder facelo en toda Galicia. Claro, claro, éche sí. A ver, antes de rematar, é que Que? eu por mí seguía Cóntame. falando un montón da vida e do galego, porque pasouseme moi rápido o tempo. Non sei a ti cos nervios dos fallos técnicos, pero a mí pasouseme moi rápido. É que foi terrible, de verdade. Nada, O peor é non o te calor, eu preocupes. teño un calor con isto. Sí, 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 eu tamén estou asada, Pois, para concluir, Sacamos. podo sacar xa o último tema e xa imos despedindo, que é tamén un tema do que nos preguntan moito e do que falamos tamén moito ás veces que fixemos algunha videochamada con coles e demais, sobre o futuro do galego. E, obviamente, pois, bueno, antes xa me falaches un pouco deso, dixeches que ao galego que ainda lle queda guerra que dar, e non sei de que estábamos falando. Sí. E quero levar a pregunta, obviamente, pois, non só en xeral o galego, senón, pois, tamén o futuro dos trazos. Que para eso estás tú aquí. Así que, O futuro a ver, dos trazos é bastante máis menos prometedor que o da lingua. a ver, explícame, por qué? Porque eres así de negativa. No, que va, Porque, a ver, cóntame o que queiras. a ver, xa todos sabemos que cada vez os nenos pequenos falan menos galego. Eso é pura estatística, é información pura e dura, iso é así. Pero se aínda por riba os nenos que falan galego tan sós, nesa contorna escolar, nese tal, pois os trazos aínda por riba fanos ser aínda máis distintos, non, de alguna maneira. Por exemplo, en Vimianzo eu creo que xa se está perdendo desde a miña xeración. Por exemplo, Como está o tema? Quero dicir, a túa xeración toda falaba, bueno, toda ou case toda falaba galego, e agora como está o tema de galego falantes? O número, máis ou menos. seguimos sendo os concellos con máis número de galego falantes. De feito, a última vez que se fixeran estes tantos por cen, creo que Vimianzo estaba como no 99%, bueno, unha burrada así. Seguimos sendo dos máis altos, creo que naquela tanda xusto foran Zas e Vimianzo, os concellos nos que máis se falaba, pero realmente se vas á escola, sabes? Xa. Falan galego os nenos, meu sobrinho fala galego, pero, por exemplo, meu sobrinho é pequeniño, entón, aínda ao mellor non nos desenvolviu entre aspas, pero non ten os trazos. Un pouco de geada sí que ten, pero sesear eu creo que xa non vai sesear, por exemplo. Porque o seseo sí que é, pero está machacadísimo. É o que é máis fácil de perder, en realidad. E de feito, na miña xeración xa a xente non sesea. Xa seseamos moi poucos. Os que na nosa casa seseaba e os que tuvemos un pouco un apoio, de alguna maneira, no círculo de amigos. A miña mellor amiga e eu temos un galego moi parecido e sempre fomos como un apoio unha na outra para seguir falando vimiansés, pero houve outras nenas que non tuveron eso e que ao final foron cambiando. De todas maneiras, despois escuitas por exemplo, é máis común que os nenos das escolas unitarias así que sí que falen con trazos. E non crees que, Joa. por exemplo, que non quita que sea que se acabe perdendo igualmente, pero antes dicíasme que tú ca túa mai falas máis, non sei como me Sí, dicías, que distinto, sí. sí, e non crees que iso pode pasar, aínda que acabe sendo o que tú dices de que se acaben perdendo igualmente os trazos, pero non crees que pode pasar que eso, que o teu sobrinho, por exemplo, no cole, pois xa non, como non escoita o seseo, pois o perda por esa parte, pero que na casa sí que teña seseo? Como che pasa a ti ca túa mai de falar pois máis con máis trazos e máis así? Sí.
É unha pregunta Pode ser. Pode ser, eu tamén, que eso é non verdade. quita que se acabe perdendo igualmente, porque a cousa é que se fale máis ou menos en todas partes para que, En porque, sabes? comunidade, de alguna Claro, non maneira. só ten que falar Se na non hai casa, ten que comunidade, falar no cole, claro, claro. Pero bueno, claro. é algo que se me acaba de acordar, digo, igual si o feito de que vós o faledes. Eu creo que é moi pequeniño, por exemplo, el. Entón, pois, ainda irá collendo os trazos de alguna maneira, porque eu, por exemplo, sempre falei desde pequena que, de feito, miña nai conta sempre un montón de historias de que chegaba ao parque e, bueno, corrixíalle as nenas castelán falantes, eu Ai, corrixíalles que directamente a va, cousas en así. serio? Sí. Entón, é máis que era Que moi bonito. bruta e moi tal, pero hai moitos nenos do meu arredor que o falaron máis de maiores, ao mellor con 10 anos empezan a falar. E ao final teñen todo aquí na caluga de escutar toda a súa vida. Entón, meu sobrinho, por exemplo, é pequeniño, e supoño que o resto de nenos que se están criando con el, pois a ver como evoluciona. Eu o seseo casi do por perdido, quitando en algunhas parroquias e así. Creo que se mantén máis nas zonas de costa, dá má sensación, por exemplo. En Camariñas ou en Muxía ou... Despois, o futuro da lingua en xeral, pois bueno, pois eu creo que a comunidade medra con esa xente que se está animando a falalo de adultos que xa o dixen antes que para min admiración absoluta, vamos. Porque para nós é moi fácil falalo desde Sí, sempre, sí, pero sí. que chegues aos 20 Sí, anos e digas, mira, a partir de hoxe non volvo a falar. Paréceme. Realmente os neofalantes sempre que empezan con ese medo, esa vergonza, bueno, é normal estar nervioso porque ao final cambia o teu día a día, pero se souperan o que vale lanzarse a falar en galego, o que vale tanto para eles como para a lingua, para o futuro da lingua. O sea, que en vez de Claro, vergonza tiñen que estar orgullosos. claro. Mira, eu teño unha amiga das miñas amigas de toda a vida que un día con 16 anos chegamos ao instituto, era castelán falante, e chegamos e dixo, a partir de hoxe eu falo galego para sempre. E o peor é que, claro, cando eres adolescente soache tan raro que lle insistes para que che siga falando en castelán. Pero que soas moi rara, porfa, fala como antes. Sen querer, claro, ti non és consciente. Xa. Aquel día, un día que lle dou a tal, e acabouse, eu admiro moitísimo eses comportamentos, sobre todo cando és adolescente, que é como que todo vai en contra dentro de ti e fora e todo, bueno. Sí. Eu vexo que realmente en redes sociais que hai unha comunidade moi forte de xente que fai iso. Sí. Realmente é o que anima a outra xente a Preguntan aí lanzarse, estanche preguntando, sí. De que parroquia é, son? Eu nacín en Vimianso, pero crieime máis ben cara a Cambeda, cara a parroquia de Cambeda. É un sitio moi bonito, Esther, deberías ir. Vale. Non coñezo eu moito. En Vimianzo nunca estuven. En Vimianso, vou dicir Vimianso, porque xa me sona raro dicir Vimianzo. Xa, todo o mundo di que me conoce. Hai un Vivan os castelo... neofalantes, vivan as neofalantes, din aquí. Vivan, de verdad que sí, A lingua galega é fermosa, saúdo dende Alacante. Moi ben, saúdos. Que guai. Canta xentiña, Canta xente. Canta xente! Cuánta xente interesada no que nos estás contando, Alba Mancebo. Que, gustouche estar aquí? Sí, paseino super ben, quitando todo que suei por todos os fallos técnicos que houbo. Pero eso nada, cousas que pasan. Xa tardábamos en ter problemas, porque realmente de todos os directos que fixemos, de que caera a conexión así, eu creo que non pasou nada. Non recordo, así que nada. No dos coles foi un pouco máis descompasado, pero despois bueno, todo níquel. E vou eu metela ainda aí de verdade, Bueno, muller, pero tamén viñeches aí a contar cousas moi interesantes, así que non te preocupes, unha cousa compensa a outra. Interesante, bueno. Bueno, muller, é lo que querías contar máis. Bueno, pois nada. Se a ti te interesou, a mí me vale. A mí sí. De feito, imos seguir falando desto, sábelo. Imos seguir falando onde sexa. O meu tema preferido, vamos. Ser
Que conste que me pon que Dime. conste que me pon moi triste falar da situación da lingua en xeral, eso eso teño que dicilo. Bueno, muller, pois eu sempre o afronto Con dentro do que positividade. é a realidade. Sempre dicimos, e xa acabo, sempre dicimos que vimos que se nos abriron un pouco os ollos co tema de empezar en TikTok, os do digo cho eu, porque Mm. hai cariño hacia a lingua, inda que non haxa tantos falantes como nos gustaría. Así que eu, nese sentido, estou contenta, de momento. Xa, claro. E si me din que grazas ao digo cho eu, pois que se animan a falalo máis, pois eu encantada, sabes? Pero obviamente a realidade sigue sendo a que é, si falamos de cifras, pois mal, pero hai que ser Eu positivo creo nesta que vida. eu creo que o É Digo Cheo falalo. está facendo un labor non só de corrección, entre aspas, senón tamén de animar a moita xente a falalo. Iso é así. Pois, eso espero, que Nós se este animando moita xente. estamos super agradecidos e agradecidas todas, estou seguro. Estou segura, vamos. Bueno, muller, pois eu encantadísima, cada mensaxe de eso, estou empezando a animar a falar galego e demais, pois eu que che vou contar, contentísima. Evidentemente. Bueno, Despediremos, que ti máis eu enganchamos media hora máis. sí, despedimos, pero vou enlazar así maravillosamente para promocionar o do mércores. A ti que tal se che dá o portugués? Que tes Bueno, aí a un ver, irmão que xa te imaginas o non, pouco non que practico, aprendes porque moito. cada vez que vou a Portugal eu non dou palabra, que xa Fala falan por todo... min, o sea, Por moi mal, moi mal. Eu pensei que o a feito verdade de é que o que teu sí. irmão estuvera ali que che iba facer que aí coller Obvia, nivelón. obviamente estou en contacto coa lingua, pero non pero co apuntamento lusófono estou practicando moito, Estou segura de que todo o mundo estamos na casa facendo como tades vós. Laranja, tangerina. Ai, sí, sí. Pois Moi aí guai. quería eu chegar a despedirnos aquí e a anunciar, que xa sabemos que os mércores está Rodrigo connosco, pero para quen non saiba, pois eso, anunciar ou recordar que o mércores ás 10 temos outra vez apuntamento lusófono con Rodrigo Paganelli e nada, moitas gracias, Alba, por estar connosco hoxe aquí no Reto do Digo Cho, fixéchelo moi ben. Sabes moito Moitas galego gracias a normativo, vos. sabes moito sobre trazos dialectais, así que sigo dicindo que Bueno, eres a raíña eu sei de das todo, palabras. É que na túa boca eu sei de todo, joder. Sí, e non ou non? Pero mira, tiña moito medo e estou moi contenta de ter un notable. Claro que sí, claro que sí. Claro, home. E nada, que moitas gracias. A mí fíxome moita ilusión estar aquí. Pois a min tamén. Así que nada, sigue aí confeccionando listas de palabras e a ver se noutro momento poñemos algo en común. Veña. Que a verdade é que mola moito esa afición que tes. Bueno, Alba, mil grazas. Despedímonos aquí. A xente que nos está vendo, grazas tamén por acompañarnos tanto tempo hasta tan tarde, como todos os luns. Nada, que nos vemos o mércores ás 10 da noite. Veña. Beixiños para todos, para Alba e para todos os que nos están vendo. Chao, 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 chao.